O único espazo público no que se autorizarán cacharelas na noite de San Xoán na Pobra será a Praia dos Areos. O Concello balizará a praia para parcelala en función das solicitudes presentadas, co fin de que se manteña o límite da capacidade en cada unha, así como a distancia de seguridade entre os asistentes. A Praia dos Areos vai estar balizada por parcelas, nas cales vai haber distintos tamaños de parcelas, nas cales ou poden caber hasta 20 personas, hasta un grupo de 20 personas ou hasta un grupo de 10 personas. Estas parcelas van a estar sempre controladas por axentes da Policía Local que esa noite poden chegar a quintuplicar os turnos normais para garantir a seguridade non solamente nesa zona, senón garantir que non se fan fogueiras en outros sitios públicos do Concello ou garantir a seguridade en diferentes zonas do Concello que sí que precisan polo movimento desa noite. E tamén vai contar con efectivos de protección civil, voluntarios de protección civil, para garantir a seguridade máis sanitaria, máis de emerxencias, por se en algún momento se precisan. No bando que ven de emitir o Concello, regúlase ademais a celebración das fogueiras en fincas privadas que precisan tamén de autorización. Recordar, e hai algunhas medidas que son de obrigatorio cumprimento, como son espazos privados, a supervisión por parte da Policía Municipal é limitada, evidentemente, non van a estar entrando nas fincas a comprobar cantas persoas hai, pero recordar que o COVID sigue aquí, sigue na nosa sociedade, na nosa comarca, sigue habendo casos, e, polo tanto, máxima responsabilidade a hora de comportarse e a hora de respetar todas as medidas necesarias. Permítese tamén a instalación de grellas na vía pública por parte dos locais hostaleiros que así o soliciten. Será o persoal do establecemento o encargado de distribuir o produto, evitando a formación de ringleiras.